Bueno, pois tócame rematar. Como comentei antes, eu non participei no proxecto de San Martiño Pinario, pero sí que a proposta que me fixo Iago me parecía moi interesante no xeito de que permite ou intentábamos traer aquí un debate que temos en moitas ocasións, posto que, como xa dixen, coincidimos en varios proxectos e a min é un tema que especialmente me preocupa, toda esa fase previa de documentación dun ben histórico con anterioridade á súa intervención, porque o certo é que a maior parte da miña vida profesional estivo nesta liña, non? Na participación de proxectos de restauración, de intervención en edificios históricos, na parte máis, pois eso, de elaborar toda unha fase previa de documentación e de intentar entender o edificio antes de intervir sobre ele. Ben, intentarei facer estructurei a presentación en tres partes, que unha serie de reflexións previas, dous exemplos moi en concreto, moi pequeniños, simplemente para ver un pouco, exemplificar o que quero comentar, e unhas reflexións finais que van moi na liña do que xa comentou agora Manolo. Ben, en canto a reflexións previas, quería empezar un pouco por traer este parágrafo de Rapaport, dun traballo que a mí me gusta moito. Rapaport é un arquitecto chileno que di que para comprender los orígenes de la arquitectura conviene adoptar una perspectiva más general y considerar que los factores socioculturales, en su sentido más amplio, son más importantes que el clima, la tecnología, los materiales y la economía. En cualquier caso, la interacción de todos esos factores es lo que mejor explica la forma de los edificios. Hasta las viviendas más modestas son algo más que objetos materiales o estructuras materiales. Son instituciones, fenómenos culturales básicos. E isto é un pouco a idea que eu quero recalcar con esta intervención, é dicir, que o edificio, o patrimonio construído non soamente é un proceso técnico, tecnolóxico, como tamén o é, como vimos hoxe, e ademais debe terse en conta a hora de intervir sobre el, pero tamén está reflectindo uns valores culturais que son os da sociedade que nese momento o realiza, o executa, o modifica, o cambia, posto que a arquitectura, o patrimonio construído é un proceso final, é un produto mistificado ao longo do tempo. Ben, a reflexión que quería facer é empezar na miña propia actividade como arqueóloga de arquitectura. Eu son de formación historiadora da arte, inicialmente, e fixen un camiño de ida e non de volta, quero dicir non de volta, porque non me dediquei nunca como profesional á historia da arte, senón que encontrei na arqueoloxía da arquitectura un método de traballo para entender a arquitectura no seu contexto histórico. Eso que vedes aí, supoño que por moitos coñecido, é o tímpano da igrexa de San Fides Olovio, unha igrexiña que se atopa entre o Mercado de Abastos, aquí en Santiago de Compostela, e a Facultade de Xeografía Histórica. É onde eu comecei a miña andaina como arqueóloga de arquitectura. Cando iniciei o estudo deste edificio, a min chamábame moito a atención que tiñamos un tímpano con unha epifanía, que é o que estamos vendo aí, pero que estaba dentro dunha arquivolta, estaba dentro dun tímpano que formalmente non se correspondía a esta imaxen e, ademais, tipolóxicamente tampouco e cronolóxicamente tampouco. E o que me interesaba era entender un pouco cal fora a vida desta portada, como foi cambiando ao longo do tempo. E nese momento a historia da arte non me proporcionaba as respostas que eu estaba buscando, non? Entón, me aproximei a outra maneira de entender os edificios a través de arqueoloxía para comprender o proceso constructivo que hai detrás de cada conxunto histórico, de cada edificio histórico.
e aplicando un método que vos explicarei brevemente a continuación, o que vin é que unha fachada era moito máis complexa do que dunha mirada inicial na que poderíamos ver, pois eso, unha portada aparentemente medieval, pero que encima ten un campanario barroco, o primeiro que realiza Simón Rodríguez deste modelo en Santiago de Compostela, ten uns engadidos aos lados, como vedes, e ademais a propia portada é dunha complexidade tremenda, porque aquí se aprecia como nun determinado momento se baixou o solo da praza no século XVIII, cando se fai esta fachada, e se leva aquí esta portada románica e o tímpano que pertencía a outra portada distinta, pero que realmente non é do século XVIII como sería a imaxe que estamos vendo. Ben, o método que eu utilizaba, que era non que o diseñara el, ni moitísimo menos, sino que empecé a aplicalo aquí, o que se coñece como lectura estratigráfica de paramentos, que intenta entender cal é o proceso constructivo, cal é a evolución constructiva que hai detrás de un edificio, aplicando o estudo da arqueoloxía, o que naquel momento, nos anos 70, desenvolveu o arqueólogo Edward Harris para a excavación arqueolóxica, excavando estrato por estrato, é dicir, cada un dos estratos que se foi depositando ao longo do tempo de xeito inverso ao da súa deposición. Pois o mismo aplicado aos edificios históricos. Ben, a arqueoloxía da arquitectura é unha ferramenta de análise, de valorización e de posta en valor da arquitectura histórica, é dicir, nos permite entender a través dun análisis pormenorizado realizado con ferramentas arqueolóxicas como evoluciona un edificio, nos pretende valorizar, é dicir, entender cada unha desas fases dentro do seu contexto histórico concreto e nos permite poñelo en valor a través pois eso, da comprensión do edificio e despois da súa reversión, da súa explicación a través da realización, por suposto, de memorias, publicacións ou de outro tipo de elementos. Para que explicalo de xeito bastante breve, a arqueoloxía da arquitectura é unha disciplina histórica arqueolóxica de recente creación, surdiu nos anos 80 no contexto das excavacións urbanas que se levaron a cabo en Inglaterra a partir do método Harris, como vos decía, e logo foi desenvolvida en Italia. O seu obxecto de estudo é o espazo construído, é dicir, as construccións históricas de diferentes épocas históricas, utiliza unha metodoloxía fundamentalmente arqueolóxica, é dicir, trata a arquitectura como se fora cultura material, inmoble, é dicir, a cultura material inmoble das nosas sociedades do pasado. E para unha definición simple, é decir que é unha disciplina histórica que estuda arquitectura con unha metodoloxía arqueolóxica. Básicamente, algo moito máis complexo, pero basicamente, para que nos entendamos, é isto. Pero o importante da arqueoloxía da arquitectura é que a aproximación que fai o espazo construído, a aproximación que fai a arquitectura. Isto que vemos aquí é a Torre de la Pela, é o pouco que nos queda do Castelo de la Pela en Portugal, moi pertiño de Monsao, que ten diante, ten, como vedes, unha serie de impactos de proxectís que sufriu durante a Guerra da Restauración portuguesa e, hoxe en día, tamén é soporte doutros elementos constructivos de outros períodos históricos, como veremos. Dende a arqueoloxía, pero non só dende a arqueoloxía, dende a arquitectura tamén, dende a historia da arquitectura, dende a historia da restauración e dende a restauración, se concibe a arquitectura como un documento histórico. E isto é o fundamental, é dicir, para un arqueólogo de arquitectura, o edificio é o primeiro elemento de información ao que debe acudir. Ademais dos documentos históricos, dos documentos escritos, dos documentos gráficos, a primeira fonte de información é o edificio histórico, que nos proporciona información sobre a súa evolución, sobre as tecnoloxías que empregaron cada un das sociedades que os utilizaron
construíron, perdón, no momento determinado, pero tamén nos informa sobre a súa relación co mundo, sobre os seus gustos estéticos, sobre a construción da paisaxe, sobre moitos outros elementos. Para a aproximación que nos facemos á arquitectura a entendemos como a manipulación antrópica dun espazo dado mediante técnicas constructivas que varían ao longo do tempo, atendendo a factores sociais, culturais e económicos. Pero tamén debemos ter en conta que está relacionado co entorno físico no que a sociedade xera esa arquitectura, é dicir, tanto ten unha relación co emplazamento, co lugar, co espacio arquitectónico, como tamén cos materiais dos que se dispoñen en cada zona en concreto. Pero a arquitectura, como digo, é documento histórico. Nela quedaron acumuladas as accións das sociedades pasadas que a crearon, usaron, modificaron ou destruíron. É unha fonte de información de moitos tipos, entre ela de información arqueolóxica, que é a que, evidentemente, a min máis me interesa. En palabras de Derrida, a arquitectura é unha espacialización do tempo, é dicir, nos permite ver como un espazo foi modificándose a través da súa captación, a súa acotación mediante límites en distintos períodos históricos concretos. Tamén entendemos, bueno, esta sería a outra cara da Torre de la Pela, que, como vedes, hoxe deixou de ser un elemento emblemático da fronteira portuguesa e se convirte pois, nun uso social como outro calquera, que é nun soporte dun tendedeiro de roupa. Vale? Iso é o que podemos ver hoxe en la Pela. Nos informa da súa construcción primigenia no momento medieval, dos impactos que sufriu durante a Guerra da Restauración, da súa transformación en un uso agrícola no seu entorno e, hoxe en día, nun soporte dunha necesidade da xente que vive aí, que é a de tender a roupa. Pero a arquitectura, tamén entendida como patrimonio construído, é, como vos decía, para nós, para os arqueólogos, un elemento da cultura material, inmoble das sociedades do pasado e, polo tanto, posee un valor científico e histórico de uso ou social e de comunidade ou identitario, é dicir, nos informa sobre o seu proceso constructivo, sobre a súa evolución no tempo, sobre como é a sociedade que o construe e como esa sociedade se identifica co seu patrimonio construído. É documento das sociedades pasadas, pero tamén é recurso das sociedades no presente e no futuro. Por iso era tan importante o que comentaba antes Manolo sobre que as decisións que tomamos sobre os nosos edificios históricos non só nos afectan a nós no momento contemporáneo no que realizamos a obra, senón que tamén afectarán de cara a futuro. A gran revolución que se produce dentro da arqueoloxía, cando nós empezamos a estudar os arqueólogos e as arqueólogas os edificios históricos, é que pasamos de traballar mirando para o chan a traballar mirando para o chan e tamén para o que temos encima. Ata máis ou menos a década dos 90, no caso de España, os arqueólogos se ocupaban do que había por debaixo da cota cero, mentras que historiadores da arte e historiadores da arquitectura se ocupaban do que existía por encima da cota cero. Mentras que hoxe en día o que pretendemos, o que se pretende, é traballar de maneira interdisciplinar, acudindo a diferentes disciplinas, aquí me faltan, por suposto, os arquitectos, para entender que o edificio histórico é un sistema que empeza nos cimentos e remata nas cubertas, pero que se estende á paisaxe. Só abordando toda a súa materialidade podemos obter unha reconstrucción máis completa da súa vida histórica constructiva. Cada profesional aporta un tipo de información substantiva ao edificio que é importante tratar de forma conxunta. A estratigrafía, que é a maneira en que se depositan as accións constructivas e destructivas nun edificio, permite ordenar esa información nunha matriz secuenciada temporalmente. É dicir, permite identificar que é anterior e que é posterior e, a partir de aí, explicalo. A arqueoloxía e a arquitectura
basicamente ten 4 grandes finalidades. É ferramenta para o coñecemento histórico, como vimos, é ferramenta para a praxis restauradora, posto que proporciona información moi valiosa, como veremos a hora de entender un edificio antes de ser intervido, e como nos mostrou magníficamente Iago no caso de San Martiño Pinario, no caso do pináculo, pero é ferramenta tamén para a conservación, porque todo o volumen de datos que xeneramos, se facemos estas memorias, as depositamos e as poñemos a disposición pública, é un elemento de conservación. Evidentemente, as intervencións modifican os edificios, pero esa información queda aí. Do mesmo xeito que é unha ferramenta para a xestión integral do patrimonio construído. Ben, era difícil escoller un par de exemplos dos moitos que se poden escoller sobre para que nos sirve ou como aplicamos nos a arqueoloxía e a arquitectura para entender o proceso histórico dun edificio. Aínda que pode haber outros moitos máis espectaculares ou máis significativos dos que eu tiven a sorte de intervir, para min hai dous que me marcaron especialmente. Pola complexidade, pola dificultade e polo que me supuseron a nivel profesional a hora de reflexionar sobre a importancia do que nós, como profesionais do patrimonio construído, facemos e da nosa responsabilidade cando traballamos con edificios históricos. Un deles foi o Mosteiro de Santa María de Melón, no que pude participar no ano 2001, no proceso de restauración na realización dun proxecto de restauración naquele momento, e outro foi o Pazo Prioral de Xunqueira de Ambía. Vou a poñer este poema de Ángel Cerviño, que eu utilizo de xeito moi recurrente, porque, aínda que aí non está completo, porque a mí me recorda ou me fai sempre reflexionar sobre a fragilidade do patrimonio, sobre a fragilidade da nosa memoria. O sea, o patrimonio é a memoria construída dunha sociedade, o patrimonio construído, a arquitectura. Pero no momento en que a olvidamos, a perdemos, damos a volta, olvidamos o proceso, a historia, o que hai detrás e o que nos permite saber sobre ese patrimonio, sobre esa arquitectura. E o que temos que facer, unha vez que entramos nun proxecto de restauración, é intentar recuperar esa memoria, intentar tirar do fío, como fixo Iago e o seu equipo no caso do pináculo, para entender como se construe, por que se construe así, por que se fai desa maneira, para tomar as decisións adecuadas á hora de intervir. Di Ángel Cerviño que la nostalgia se enfría apenas un poco después de que la rabia, y cansados de vigilar aquel vacío verde, progresivamente asilvestrado, los descendientes de los hijos de los descendientes relajaron los turnos y luego abandonaron las guardias. La vegetación creció también de nuestro lado y cubrió las ruinas de las atalayas. Primero se olvidaron las torres y más tarde el paraíso. Yo quiero pensar que o noso traballo no patrimonio construído é o que fai que esa memoria non se perda. Por iso é tan importante o traballo que facemos e a nosa responsabilidade á hora de intervir nun edificio histórico. Ben, o Mosteiro de Melón, a mí me gusta chamalo edificio desmontado, porque cando chegamos alí aquelo era unha ruína moi difícil de entender, moi difícil de intervir, dende o punto de vista da nosa investigación, posto que estaba cheo de maleza, en proceso de abandono absoluto, sin embargo, cun traballo moi paciente, de moito tempo, moi minucioso, puidemos chegar a entender que lle pasara para estar realmente nese estado de ruína, non? E a min creo que foi un dos traballos que máis me marcou desde o punto de vista de entender a nosa responsabilidade á hora de traballar cos edificios. Aí tedes varias imaxes, isto é o que nos queda hoxe en día da igrexa do Mosteiro de Melón, que é unha igrexa a poda, en da que só se conserva o primeiro tramo da nave, o cruceiro e a cabeceira. E cando nos chegamos aquí, según a documentación histórica e os traballos bibliográficos que puidemos consultar,
Decían que era así porque caera un raio no século XIX e tirara as naves do edificio. E puidemos comprobar que esa ruína realmente empezara moito antes, no ano 1755, co terremoto de Lisboa, que afectou gravemente a este lugar, como veremos. Esta é unha das pandas do claustro de Hospedería, das que mellor se conservan, porque tivo unha intervención a principios do século XX que permitiu que non se seguira caendo, pero o claustro reglar estaba en moi mal estado, o de Hospedería tamén, hoxe en día, bueno, están en proceso de restauración, tamén unha obra de Iago, pero, bueno, a mí me interesa ir un pouco máis atrás. Aquí podedes ver un pouco unha planta do edificio, este sería o claustro reglar, sabedes en que estado estaba, e mentras estábamos intervindo ali, de feito, caeu esta panda do claustro de Hospedería. Ben, a nós nos chamaba moito a atención o estado de algunhas fábricas, a ruína que tiñan, non acabábamos de entender como se producira semellante ruína simplemente a través da caída de un raio, no caso da igrexa, e como fora todo ese proceso de expolio, de abandono, etcétera, etcétera. Dentro nos chamou a atención un croquis bastante, bueno, non tiñamos naquel momento nin escáneres, nin as tecnoloxías que se utilizan hoxe en día, pero, bueno, nos servía para documentar todas as actividades que observábamos no edificio. Isto que vedes aquí é a ala este do claustro reglar, que, como vedes, bueno, está en ruínas e ten diferentes fases constructivas. Isto sería unha das ábsides da igrexa. E aquí observábamos a roza dunha bóveda, aquí a roza de outra bóveda, aquí o arranque dun muro, o arranque de outro muro, e propusimos facer unhas sondaxes nesta zona porque nos parecía como que houbera construccións cara a este lado do edificio que, sin embargo, non estaban documentadas nos planos históricos. Este mosteiro, un mosteiro do Císter, a maior parte dos mosteiros do Císter no século XVII inician a construción dun terceiro claustro, como sucede en Oseira ou en outros edificios, sin embargo, non era o caso de Melón, polo menos que nos coñecéramos. A nosa sorpresa foi que, cando se escavou esta liña marca a liña das sondaxes que se fixeron nesta zona, efectivamente apareceu aquí un muro pois que se prolongaba durante, non lembro os metros, pero eran bastantes metros. Aquí apareceu outro muro e nesta zona apareceu un enlousado de un edificio. Ben, logo veremos que pasou aí. Basicamente, o mosteiro de Merón tiña tres grandes etapas, que era a etapa medieval, a etapa moderna, unha serie de reformas contemporáneas realizadas unha vez que se desamortiza o edificio e pasan mans privadas a varios propietarios e fan cada un deles a súa adaptación das edificacións. Ben, pero a nós o que nos... Bueno, este é o muro que documentamos, aquí tedes as distintas fases do que fomos vendo, etcétera, pero a nós o que nos interesaba foi que observábamos, por exemplo, que o refectorio, que era este edificio, esta estancia que vedes aquí, estaba reforzado cuns pilares que inicialmente non tiña. Esta zona do claustro caera a sala capitular e engadíranlle unha especie de contraforte. O mesmo que sucedeu na esquina situada no claustro reglar entre a sacristía e a igrexa, tamén se construiu un contraforte aproveitando a esquina do claustro, a esquina das arcadas do claustro. E logo observábamos toda unha serie de gretas no edificio que o que mostraban era un movimento no que os sillares se desprenderan neste sentido, como soen ser as gretas de tipo estructural, sino que se foran abrindo os sillares, os muros en sentido horizontal. E todo isto nos levou a plantexar a hipótese de que o edificio sufrira unha caída bastante importante a causa dun terremoto. Seguimos buceando na documentación, en concreto parte do equipo que levou Begoña Fernández, profesora historiadora de arte da Universidade de Santiago de Compostela,
e nos encontramos, despois de moito buscar nunha carpeta perdida, efectivamente unha referencia a que se produceran no ano 1755, coincidindo con o terremoto de Lisboa, unha importante ruína sobre Melón, que decía en concreto sobre las ruinas que hubiese ocasionado el temblor de tierra acaecido el día 1 del mes de noviembre del próximo pasado, 1755, sucedió en la manera siguiente. El día 1 de dicho mes de noviembre de Todos los Santos a las 9:30 de la mañana del principio del temblor de tierra con bastante movimiento, como sucedió en el Real Monasterio de Melón, orden de San Bernardo, dueño de esta jurisdicción, que hallándose, bueno, así sucesivamente. Nos vai contando un pouco como se vai producindo esa ruína, como se van caendo as naves da igrexa, o coro e así sucesivamente. Que pasou? Según as nosas interpretacións, logo tamén o equipo de Begoña atopou dentro dun testamento este plano da igrexa de Melón, na que aparece representada aquí esa sacristía que se fai na zona onde vos digo que plantexamos facer uns sondeos e onde aparece este muro en concreto. As hipótesis nos levaban a ver que o Mosteiro de Melón no ano 1755 iniciara a construción dese tercer claustro de cara aproveitando a zona hacia oeste do anterior mosteiro, bueno, do mosteiro que existía, pero que se ten que paralizar precisamente pola afección tan importante que tivo por parte do terremoto de Lisboa, o que conlevou a destrucción de moitas zonas, ter que facer traballos de urxencia, a construción dese contraforte, que hoxe en día está desmontado, o ter que apear diferentes salas para que non se viran abaixo. É dicir, o traballo de investigación e o traballo continuado na fábrica nos permitiu entender que o estado de conservación que ten hoxe o Mosteiro de Melón xa ven dende o século XVIII, no que se tiveron que tomar medidas de urxencia, como se faría hoxe co Mosteiro de San Martiño Pinario, para solventar un problema estructural. Ben, no caso do mosteiro da colexiata de Santa María de Xunqueira de Ambía, tamén nos chamaron nun contexto de intervención, de restauración, non dixen, pero ambas as dúas obras estaban promovidas pola Xunta de Galicia. En este caso, no caso de Xunqueira, lle chamos edificios agochados porque tamén a través do proceso de investigación descubrimos a existencia de 2 edificios anteriores que non se coñecían hasta ese momento e incluso se mudou a interpretación funcional do lugar no que estábamos traballando. En concreto, se estaba facendo unha obra de restauración en varias fases, no que se coñecía como celeiro inicialmente, se pensaba que era un celeiro, e que hoxe en día lle chamamos Pazo Prioral do Mosteiro de Santa María de Xunqueira de Ambía, porque chegamos á conclusión de que realmente se trataba dun edificio deste tipo. Este sería o espazo do Pazo Prioral, aquí está o Pazo Episcopal que se construe no século XIX, e esta é a colexiata. Nos intervimos en concreto en esta zona, xa que había un proxecto, como vos digo, de restauración para convertilo, rehabilitar o edificio e destinalo a un uso cultural. Ben, nos traballamos na segunda fase, no ano 2005, para facer, bueno, pues toda a parte de interpretación de entender o edificio de cara a comprender a súa evolución constructiva. Ben, bueno, aquí tedes varias imaxes, isto sería o pazo visto desde o exterior, na zona do patio que separa o Palacio Episcopal do que sería a colexiata, e aquí tedes varias imaxes do interior na que se podedes ver, por exemplo, nesta zona, a unión dun muro e de outro muro. Vale? Esta foi a excavación que levou a cabo, perdón, pero non me lembro do nome do arqueólogo, pero que se levou a cabo na última intervención, Anxo Felpeto, creo que foi. Na última intervención onde apareceu un enlosado na zona baixa que posiblemente estivera destinado a caballerizas ou a un lugar deste tipo. E isto sería o acceso que se construe no século XVI pechando o pazo prioral medieval. Ben, a partir
da nosa lectura, tamén foi un edificio que sufriu algunhas ruínas e que teña algúns problemas de conservación. Podemos comprobar, bueno, como o que restaba do edificio medieval, que isto que tedes en amarelo, e como se teñen que ir colocando unha serie de contrafortes porque esta parte de abaixo sufre problemas xa desde o primeiro momento. Entón, primeiro lle construen 2 contrafortes, despois outros 2, despois estes muros en talude, etcétera, etcétera. Pero, aínda así, se van caendo en diferentes momentos constructivos, como vedes, toda esta parte de arriba, a segunda planta do edificio. E, polo interior, este sería este muro polo interior, observamos unha importante grieta que logo veremos a que é debida, bueno, e todas as transformacións que vemos fora tamén as vemos dentro. Pero o interesante foi que a través da lectura puidemos comprobar como este muro, que está, en teoría, é o muro divisorio, bueno, o muro de peche do edificio medieval, que sería este, que fai unha planta en L así, realmente, no interior do edificio nos atopamos unha liña de canecillos, vale, de canzorros, que realmente corresponden a unha fachada que hoxe en día non é fachada, é dicir, eso sería un exterior, mentras que hoxe en día foi incorporado ao edificio de abaixo, vale? E vimos, bueno, como parte destas portas, as mochetas estaban cortadas e traballadas para ser interior o que antes era exterior. É dicir, bueno, non poño todas as fases constructivas que identificamos, porque son bastantes, pero que saibades que temos os restos dunha torre do século XII da que nos queda este muro, ese primeiro edificio que estaría facendo unha L nesta zona de aquí, de que só nos queda este muro cos canzorros e este outro, e toda a reforma do século XII xa para convertilo en pazo prioral. E a partir de aquí podemos facer a reconstrucción do que sería ese pazo prioral utilizando, como digo, o debuxo, porque nese momento eran as técnicas coas que contábamos. Ben, pero ademais, todo o traballo que fixemos, este problema que vos digo que veíamos, estaba motivado, fomos con varios canteiros que veron o edificio, porque o muro non tiña xuntoiros, é dicir, non tiña tizóns, non estaba atado. Entón, eso conlevaba, aínda que puxeron os tizóns, porque os canteiros, en función do número de tizóns que poñían de xuntoiros na zona de Ourense, cobraban, realmente o muro non tiña tales tizóns, era un elemento que utilizaban para cobrar máis diñeiro, pero non era a realidade. E iso conlevou que isto se construía nunha zona de Xunqueira que está anegada constantemente e se abría o muro e causaba esas ruínas. É dicir, este traballo, ademais de permitirlos entender a evolución do edificio, tamén contribuiu a todo o proceso de restauración e a toma de decisións nesta parte do edificio. Ben, e como para rematar, como reflexións finais, voume repetir un pouco con Manuel, porque eu tamén gosto moito da Carta de Cracovia. Entón, quería daros 4 pinceladas e volver un pouco a ese texto inicial no que vos decía que o noso traballo pode ser precisamente a recuperación da memoria. Vamos dunha pérdida de memoria a unha recuperación. En palabras de Felipe Criado, la inteligencia arqueológica es la capacidad actual para hacer simultáneamente 3 cosas: recuperar a través de los objetos la memoria de la razón perdida, preservar debidamente esos objetos y con ello la memoria perdida de una otredad radical, y resignificar y revalorizar en la actualidad esos objetos utilizando para ello la razón recuperada. Es decir, nuestro trabajo, o noso traballo que ten como destino, que ten como último obxecto, é intentar entender esa memoria para con ela poder facer un traballo de recuperación, de restauración, de rehabilitación do edificio.
Dúas frases máis, no caso da Carta de Cracovia, efectivamente, cada comunidad, teniendo en cuenta su memoria colectiva y consciente de su pasado, es responsable de la identificación, así como la de la gestión de su patrimonio. Los elementos individuales de este patrimonio son portadores de muchos valores, los cuales pueden cambiar en el tiempo. Esta variabilidad de valores específicos en los elementos define la particularidad de cada patrimonio. A causa de este proceso de cambio, cada comunidad desarrolla una conciencia y un conocimiento de la necesidad de cuidar los valores propios de su patrimonio. A min gústame moito un traballo de Agustín Azcárate. Agustín Azcárate foi un dos directores que levou adiante a restauración da Catedral de Santa María de Vitoria-Gasteiz, un traballo do ano 2002 no que reflexiona un pouco sobre precisamente estes procesos previos, sobre a necesidade de documentar antes de intervir. E por eso tamén vos traio estes dous parágrafos que eu creo que pechan moi ben o que queríamos comentaros. El conocimiento de un monumento es consustancial al acto de su restauración, es decir, no es algo que podamos negociar, sino que es algo que es obligatorio hacer. No es algo que pueda negociarse, la consustancialidad deriva de la historicidad del propio objeto y, en consecuencia, del carácter hermenéutico, es decir, interpretativo, tanto de su conocimiento como del acto mismo de su restauración. Los agentes que intervienen en una restauración deben asumir que trabajan con indicios y no con objetos. Frente a la anticuaria que ha dominado tradicionalmente el mundo de la arqueología, la historia del arte y la arquitectura, hay que reivindicar la compleja textura y la densidad biográfica de la memoria petrificada. Esta es la cuestión que en el fondo subyace en este tipo de debates. Urge, en consecuencia, desacralizar el objeto, el monumento fetiche, que no existe en sí mismo como un estilo congelado en el tiempo, sino como la materialización de una memoria histórica fragmentada que necesita previamente ser biográficamente restaurada. Y finalmente, 5 ideas un pouco para o debate, un pouco que intentan pechar a tarde de hoxe as nosas intervencións. E un pouco tamén na reflexión do meu propio traballo, no meu propia trayectoria profesional, non? Por unha parte, a necesidade de facer proxectos integrais que contemplen todas as fases previas necesarias para levar a cabo unha restauración. Hoxe falamos máis de procesos que de resultados, o cual tamén é casi, creo, máis importante que o propio resultado. Un resultado non é bo se o traballo que hai detrás non é bo. Traballar conxuntamente entre profesionais de distintas disciplinas, algo que ás veces nos dá moito medo. Considerar o momento da restauración como unha oportunidade de coñecemento. Lexislar para que estas fases se cumplan en todos os proxectos e entender que o patrimonio construído é un documento do pasado. Cada intervención nel supón a introducción dunha nova fase que debe documentar e intentar respectar as anteriores. Moitas grazas.